Pois aquí comezamos este directo a través da nosa páxina tamén de Facebook e, por suposto, a través da 97.7 da frecuencia modulada. E vamos falar dunha festa que se vai celebrar esta fin de semana, concretamente entre mañá e pasado. Unha festa que dura 2 días, pero que leva detrás pois meses e meses de traballo, reunións, chamadas, procuras de financiamento, contratación de orquestas, coordinación con agrupacións tradicionais, permisos, seguros, pois unha labor constante que moitas veces pode pasar desapercibida, pero que é fundamental para mantener viva a identidade dun barrio. Falamos do barrio de Sar, que este esforzo pois recae na Comisión de Festas que está integrada na Asociación Cultural Eudesar de toda a vida, e son veciños e veciñas que traballan pois ao longo de todo o ano para que todos disfrutemos dunhas grandes festas. Son meses de traballo, de ilusión e de moito esforzo, dunhas festas que estaban previstas na honra de San Blas, que tiñan que celebrarse pois a finais de xaneiro e comezos de febreiro, pero que tiveron que ser adiadas polas inclemencias meteorolóxicas e lonxe de cancelarse, regresan este fin de semana convertidas nun auténtico entroido para os días 27 e 28 de febreiro. E fano, ademais, pois, cun cartel que aposta polo entroido tradicional galego, reunindo en Sar tamén agrupacións que forman parte da celebracións declaradas Festa de Interese Turístico Nacional e tamén de Galicia. Un salto que demostra o compromiso e a ambición dunha comisión que traballa por e para o barrio. Están asentindo, teño aquí conmigo a Antía, que é a presidenta desta comisión. Que tal? Moi bo día, Antía. Hola, moi bo día. Como estamos? Moi ben, con moitas ganas de que chegue o fin de semana, verdad, de afrontar a festa mañán. E nada, a verdade é que sí que todo o que decías asentimos, porque sí que é verdad que é moito traballo, son moitas horas de traballo, moitas reunións, como ti decías, moito tempo que pasamos xuntos discutindo e falando e debatindo sobre moitas cousas, e ao final, pois, bueno, queremos o mellor para o barrio e poder intentar facer as festas o mellor posible dentro das nosas posibilidades, digamos. E de seguro que vai ser así unha gran festa. Bueno, Antía non ven soa, ven con Nicolás García e con Suso Regueiro, que tamén forman parte da Comisión de Festas. Que tal? Benvidos. Achegadevos un pouquiño máis o micro para que vos escoiten aí. Agora sí. Que tal? Moi ben, moi ben. Ben, moi bien. Preparando todo, verdade? Sí, casi listo todo. Casi listo. Ahora está encaminhado xa, sacalo pa diante, que nos acompaña o tempo, esperando a xente que veña con ganas a pasar un bo fin de semana. Antía, son unhas festas que dicía eu que estaban programadas para San Blas, pero que tiveron que ser adiadas, non, por esas inclemencias meteorolóxicas, por esas borrascas que nos acompañaron durante longos meses aquí na nosa cidade. Como vivistes pois o momento de reorganizar? Foi moi difícil? A ver, sí que é certo que para nós foi bastante difícil, sobre todo, tomar a decisión de adiar ou cancelar a festa, digamos, porque ao final, bueno, San Blas é un dos nosos patróns do barrio de sempre e son unhas festas que se fan todos os anos, que, bueno, que hai, bueno, tamén unha serie de misas e demais, e unhas celebracións, e claro, ao final, pois, bueno, eran uns días bastante importantes para nós, pero sí que é verdad que con todo este tempo que estuvo vindo este último mes, que parece que está parando, menos mal, pois que era moi complicado sacar adiante a festa. Eran días de moita chuvia, vento, xa tanto para os artistas como para nós, pola nosa seguridade e por todos os que traballamos na festa, digamos que era bastante complicado. O tema de adialo, bueno, ao final tuvemos que buscar outras datas e non se nos ocurriu mellor idea que xuntalo co entroido e facer, pois, ao final, creo que algo incluso máis grande do que se iba a facer no San Blas. Conservamos máis ou menos o mismo cartel, e sí que perdemos unha charanga por aí por o medio, unha tarde de festa, pero bueno, ao final tampouco se pode cadrar fechas con todos e tuvemos a sorte de que neste caso, pois casi todos os que tiñamos xa contratados podemos aplazar entre todos e a maiores añadir pois toda esa parte de entroido tradicional que nos parece tamén algo moi importante a destacar e a ter en conta, e é moi relevante, que a min pareceme moi interesante que se sigan conservando este tipo de tradicións e que as deixemos ver tamén fora do seu lugar, digamos, porque, bueno, pues están en Viana, están en Cobres, eu son unha persona que disfruta un montón do entroido e demais, pero traelos a Sar e tamén que a xente que non sae a eses sitios pois poida disfrutar deses entroidos, pois tamén me parece algo interesante para ver e para manter
a tradición, digamos. Claro, bueno, agora coñeceremos en detalle todo este cartel que a verdade é moi potente para os días 27 e 28, que arranca forte xa, non? Bueno, non digo eu, Diti, como arrancará mañá? Bueno, pois mañá venres empezaremos pola noite cunha gran verbena e contaremos efectivamente ca Gran París de Noia e co DJ Magán que acompañará e será unha festa, bueno, pois a partir das 10:30 empezará a verbena e continuará hasta as 4 da mañán. Todas esas horas de festa que esperemos que, bueno, que se vayan levando moi ben e que a xente veña ben, que veña, por favor, a facer festa, a pasalo ben, queremos disfrutar, que respeten as nosas festas e, sobre todo, que veñamos todos a pasalo ben e non a buscar ningún tipo de problema e conflicto, que sole pasar moito nestas festas e esperemos que non sexa así. Agardamos que así sexa. Bueno, nivelón dende o primeiro día, Nicolás e Suso. Apostamos fuerte, Apostades forte. Sí, sí. Tiramos la casa pola ventana, como se suele dicir. Achégate, Suso, achégate ao micro para que te escoiten ben. Tiramos la casa pola ventana. Aí, moi ben. Bueno, que supón para unha comisión traer unha orquesta, pois, por exemplo, do nivel da París de Noia? Pois isto se leva desde setiembre. O traballo non é que é unha cousa como di a xente, eu quero estar na comisión, eu quero estar na comisión. E claro, é o día da festa, no? A comisión pois ten un longo percorrido. A París pois era unha aposta grande para que quede unha fecha señalada na nosa comisión. Suso? Sí, eu estou de acordo con meu compañero, pero bueno, a verdade é que apostamos moi forte por ela e esperemos que todo nos salga ben. É un riesgo moi importante, pero bueno, malo será que non deamos... Bueno, o sábado tamén é un día grande, que Unión e Fuerza é unha orquesta tamén que vai moi ben, xa estuvo no barrio, e aparte deso, pois... Si, vamos falar do sábado. Sí. Aínda non desveláramos nada do cartel, pero si, agora vamos falar do sábado. Non sei se queres, Antía. Ao final, sí, o venres apostar por París de Noia para nós é algo que, bueno, pois ao final París de Noia nunca estuvo en SAR en anteriores ocasións, é unha orquesta grande e ao final, bueno, pois sí que é unha aposta, pero esperemos que nos saia ben e, a ver, conleva uns gastos, unha aposta, unha organización previa que non che conlevan outras orquestas probablemente, un plan de seguridade e demais cousas, pero bueno, en principio esperemos que nos salga ben, que a nosa aposta salga ben, e sí que é verdad que isto todo levase organizando xa desde setembro e que son moito tempo de organización, moita organización previa, unha contratación con adiantada, digamos, pero bueno, confiamos en que realmente todo ese esforzo nos veña de volta, digamos. Te seguro que sí. Vamos co sábado. Que é o que nos vai agardar na colexiata de SAR o sábado, Antía? Ben, pois o sábado empezamos cunha sesión vermú, arredor das 12:30, unha empezará a haber festa e empezará o dúo Dilema, que a verdad que son uns rapaces encantadores, teño que decilo, porque xa traballamos con eles noutros anos e noutras ocasións e a verdad que eu estou encantada con eles e monta moita festa e son moi guais. E a partir das 3 sí que é verdad que saldrán dende Viso os correos e xenerais e as comparsas, acompañados de Charangos Atrevidos. Salimos desde Viso e hasta a partir das 5:30 chegaremos ao cruceiro de SAR. E sí que é verdad que a partir das 5:30 xa se unen o que veñen sendo os boteiros e folión de Viana do Bolo e as madamas e os galáns de Cobres. E xa acompañan os xenerais e as comparsas que van. Animamos a todo o mundo a que veñan disfrazados e desde aí continuaremos o desfile, porque por Viso e esta que é unha zona máis pequena do barrio, sí que non teñen capacidade para ir con todo o desfile ao completo, entón facemos primeiro un paso pequeniño por ali e despois a partir das 5:30 baixamos todo o que ven sendo todo o SAR dende o cruceiro, cos boteiros e cas madamas. E creo que vai a ser, bueno, bastante bonito de ver e moi impresionante. Xa o ano pasado estuveron os boteiros xa por SAR, pero este ano a maiores añadimos as madamas e os galáns de Cobres, que aparte farán unha exhibición, tanto boteiros como madamas como os atranques dos xenerais na colexiata de SAR, a chegada. Faremos o desfile e a chegada á colexiata atrancarán os xenerais e os boteiros tocará o folión de Viana e as madamas e galáns de Cobres pois farános unha exhibición dos seus bailes e demais. As madamas e galáns de Cobres que son de Vilaboa de Pontevedra, non?
Aí sí que me pillas, a verdade. Sí, Penso sí, que son de Pontevedra, son de Pontevedra. Pode ser. Sí, sí, correcto. Entón, apostades novamente pois por integrar estes entroidos que teñen distintivo de interese turístico, como son os folións que están dentro dos entroidos orientais ourensans, que Sí. son declarados festa de interese turístico nacional, e os de Cobres e os Xenerais da Agulla, pois que son de interese turístico galego. Sí, correcto. Optamos por integrarlos. A mí, de verdad, que me parece moi interesante a idea de sacalo. É certo que non é o mismo vivir todo isto pois en Viana ou en Cobres e demais e velo ali, que probablemente o que nos van facer pensar, pero sí que é unha mostra, unha representación do que fan, e a mí pareceme moi interesante poder velo pois e que o sea, darlle a oportunidade a xente de que realmente os coñeza e o vexa e seguir mantendo vivas todas esas tradicións que en realidad son impresionantes e son moi interesantes. E pola tarde, nada, animamos a todo o mundo a vir a coñecer todos estes entroidos e a que veñan disfrazados, que se animen e a facer moita festa de entroido pola tarde. Todo isto, bueno, acompañados de Charangos Atrevidos, que pondrán música e nada, e será, bueno, penso que será un desfile bastante guai. Bueno, un programa super completo para celebrar este entroido que pon en valor tamén pois o patrimonio cultural galego, combina tamén pois música, festa, verbena, charangas, bueno, de todo, non? Para Sí. que o barrio de Sar pois este cheo de xente esta fin de semana. Bueno, e o sábado, que se me olvidou falando de toda a música, rematamos o fin de festa con Unión e Fuerza e Dúo Dilema de verbena, outra vez dende as 10:30 hasta as 4 da mañá. Tradición e verbena para todos os públicos. Sí, un pouquiño de todo. Canto tempo levades na comisión de festas, Antía? Pois realmente coñemos o relevo da anterior comisión, normalmente sempre cambiamos de comisión cada ano, e cambiamos en agosto, pero empezamos en setembro, así, porque en agosto son as últimas as nosas festas patronais, a Santa María, o 15, 16 e 17 de agosto, e a partir de aí pois facemos o cambio de comisión e colle a comisión o relevo un ano máis. Sí que é verdad que, por exemplo, Suso xa estuvo o ano pasado, e, bueno, Nico máis eu estuvemos noutras ocasións, pero neste ano pois, empezamos eso, en agosto, setembro. Cantos formades parte da comisión? 14, somos 14 membros da comisión ahora mismo. Amplo equipo. Sí, fai boa falta, parece moi amplo, pero realmente non, ao final, como resultado, non somos tantos, digamos. Sí que é verdad que fai falta xente que axude, que se anime a traballar nas comisións e que realmente, pois, bueno, sí que é verdad que é un traballo que non é remunerado, que non recibes nada a cambio, pero que se nadie fixera, pois tampouco habería festas. E ao final son tradicións que se están perdendo e é unha pena. Claro. Como é o traballo, Nicolás, ao longo de todo o ano da comisión de festas? Pois é moi fácil. Setiembre, mes aí que te reúnes, botas unhos contos, é moi fácil. Despois ven choma agosto, que hai que buscar as castañas tamén, tan baratas. Despois venos a lotería, que hai que ir polas portas, todo o mundo moi agradable. Bueno, por fin de ano, que foi unha festa así bastante boa para nós, realmente foi un pouco máis así para a xente do barrio cercana. E, bueno, pois ven o San Blas, que é unha festa que é o pulmón, eu sempre digo que é o pulmón dunha comisión, é onde máis traballo hai, pero claro, é onde menos competencia tamén en festas que hai, porque claro, despois cando nos coinciden a de agosto, son unhas fechas moi señaladas, moi difíciles, 15, 16 e 17 de agosto, para traer orquestas, e, bueno, pois un equipo bo temos este ano, todos temos papeles, e bueno, deixo a palabra a Suso tamén para que diga aí. Suso. Nada, non, como digo meu compañero, bueno, son días pouco señalados aí, pero bueno, este é o plato fuerte que temos. Agora, ali, San Blas. É complicado organizar unhas festas no barrio, sí? Bastante. Complicado polo tema de permisos, hai cousas que pois podrías ter máis axuda por xente que pode depender deso. Despois, claro, poñerse todos de acordo, que todo o mundo quede contento, porque sempre
non vai ao gusto de todos, nós facémoslo da mellor forma, intentas pois organizar todo para que todo vaya en orden, pero claro, nunca todo vai ben. É fácil non é. Fácil non é. E a experiencia aquí é a base de todo. É moi sacrificado tamén, non? Ter alguén nunha comisión que teña experiencia, que te vaya guiando por un camiño, polo outro, porque, bueno, sabemos bueno, pois temos un exemplo este ano cunha comisión que hubo a lotería, pois realmente eso é un golpe para a xente que o fixo, pero claro, eso ten que estar todo en orden, claro, tamén, non... E realmente é un fallo, o sea, é un fallo que pode ter calquera comisión e que é moi fácil telo. Eu de verdad que comprendo perfectamente o tema da lotería que falaba Nico, que, bueno, sabémolo todos que saliu en todos os telediarios, e realmente é unha cousa un fallo que podes ter moi mínimamente de calquera maneira sin darte conta realmente, porque era unha tontería de de un 50 talonario, boletos, 50 non... papeletas, non te das conta porque non contas ben e ao final é unha responsabilidade moi grande e que che pode meter en problemas moi grandes. Ao final, todo o tema de permisos, papeles, burocracia, todo ese tema é un tema que dá moito traballo e que hai que ter moi ao día e que tes que controlar para poder facelo. E eu este ano que me estou encargando en parte deso, estáme dando moito traballiño. No, que o leva todo ela, o sea, realmente ela quen... Estáme dando moito traballiño e ao final, pois sí que é verdad que teño xente que me axuda, un chico do barrio que xa estuvo noutra comisión e que ao final pois nos está axudando co tema de papeles porque controla e demais, e é de gran axuda e podes ter un fallo en calquera tontería e ao final meteste nun problema importante, o sea, as responsabilidades son bastante grandes, digamos. Claro, Sí, claro. facendo de boa fe, pois hai errores, somos humanos, sempre hai algún error, pero bueno, Antía e Carlota están facendo un papel aí que iso é o fundamental. Eso é fundamental porque é todo papeleo, que eso nunca se ve, e realmente, pois, tamén darlle a noraboa porque están a tope, que a súa libreta, o seu bolígrafo, que non falle nada. Ao final, todo é importante e tamén é moi importante o traballo de ter xente que axuda. Nico e Suso realmente son dúas persoas que se implican un montón, pois non farán os papeles, que ao final pois cada un ten os seus cargos, digamos, pero sí que é verdad que están moi pendientes pois de si teño que axudar en ao mellor en ir a montar a barra, ir a colocar as cousas, estar aí para ordenar o local, diversas tareas que realmente tampouco se ven, pero ao final todo é moi importante e é moi importante pois ser constante, ir ás reunións, ir a... Bueno, ter tempo realmente, que eu non teño moito, pero ao final, pois, sácalo de onde podes, porque ao final, pois, tens que ir a pedir polas casas, a cobrar as cuotas, a vender a lotería, a tamén estar cos veciños, que tamén é importante que os veciños te coñezan, que non sei que esa función fan a eles moito máis que a min, e realmente eso tamén é moi importante, pois, bueno, ser unha persona, digamos, de confianza tamén para o vecindario. Claro, porque que tipo de actividades levades a cabo pois ao longo de todo o ano para financiar as festas? Bueno, pois durante todo o ano facemos diferentes festas, sí que é verdade o que comentaba Nico, empezamos normalmente cun agosto, despois desde o ano pasado empezamos a iniciar un fin de ano, per fin de ano, que este ano enfocamos como un fin de ano, tamén nas navidades véndese toda a lotería de Nadal que xoga o barrio, que xogamos un número, bueno, despois tamén facemos a mellor pois algúns sorteos, algunha cesta. E despois xa ven o San Blas en Entroido, que nesta ocasión, pois, bueno, tuvo que ir xunto. E despois, ao mellor, facemos algunha festa máis polo medio e, finalmente, pechamos o ano cas festas de agosto. Pero actividades realmente regulares a maiores das festas non facemos moita cousa. Si que, ao mellor, vendemos algunhas camisetas ou sudaderas, bueno, cousiñas así pequenas que pouco a pouco van axudando. E a maiores, bueno, a colaboración dos veciños, cas cuotas e tal, que sí que é verdad que animamos, pois, si non é a pagar a cuota, a colaborar de alguna maneira, porque, bueno, ao final, pois, é co que realmente nos sustentamos para facer as festas. Claro. E con publicidade de establecementos tamén do barrio, digamos, que nos axudan. A verdade é que os establecementos colaboran bastante e son, bueno, axúdanos no que poden, digamos. A publicidade de dentro e de fora axuda bastante. Sí, porque aparte, bueno, pues un cartel como a este, pues precisa un alto esforzo económico. Sí, realmente precisa un alto esforzo económico, xa che digo, é unha aposta que facemos, pero ao final tamén, bueno, é verdad que precisa un alto esforzo económico, pero tamén esperamos ver un pouquiño de volta ahora despois da festa, pois, bueno, que realmente a xente veña a consumir, a pasalo ben, e de esa maneira, pois, tamén
bueno, levarnos algo, digamos, para poder deixar a comisión ben, que quede todo sí, pagado, digamos. Que poidan facer o magosto cando cheguen. Exactamente, Comprar as castañas, polo poida menos. empezar, bueno, pois con algo no peto, digamos, para iniciar o magosto ou, bueno, para o que lles toque. E que significa para vos a nivel persoal formar parte da comisión? Bueno, a ver, para min sí que é verdad que, bueno, é un traballo moi sacrificado. Dixen sempre, non volverei, e aquí estou. Bueno, ao final sí que sinto que eu son de Sar de toda a vida, levo toda a vida indo ás festas, desde nena, vivindo as festas, tal, e ao final é unha pena ver como pouco a pouco cada vez hai menos xente que colabore cas comisións, menos xente que faga a festa, entón ao final pois é como que te ves aí nun punto de ou me meto e facemos a festa ou realmente vai chegar un momento no que imos quedar sen festas. E é bastante complicado, pero bueno, dá moito traballiño, pero sí que é verdad que ao final de todo, en febreiro non creo, pero en agosto seguro que será unha sensación satisfactoria se todo sale ben de, bueno, pois mira, polo menos este ano está cuberto, digamos. Pero o ano que ven deixamos os seguintes. Sí, O ano que ven pasades o relevo. No, porque, a ver, nós este ano, ao final, somos dunha comisión do 2023, outros membros do 2024, outros membros do 2025, o sea, realmente, xente nova, pois hai un par de personas, pero porque son achegados a nós, pero non hai xente, se nós paramos, eu realmente, pois non sei, habrá quen lle bote frente, pero non o vexo moi claro, o sea, vexo este ano que hai festa, que estamos facendo nós, pero realmente, pois po ano, que se anima a xente, os do barrio, que siga esta tradición, que sigamos tendo pois un magosto, ou un San Blas e a Santa María en agosto. Animar a xente a que olle, pois desde fora nós, aínda que non esteamos involucrados, pois se hai que botar unha man superficial, pois poder orientar un pouco a xente, pero é que eu realmente que se anima a xente, porque senón estas cousas teñen moito traballo, nós todos temos o noso traballo, a parte de salir do traballo teste que implicar en horas de reunións, en pedir favores, porque ao final hai que pedir favores, realmente eu vexo que isto hai xente que non nos dá valor, porque sempre hai quen anda así metendo a uña un pouco por atrás, pero bueno, nós seguimos pa diante con ganas, pero bueno, que as comisións que funcionen, porque senón isto... É que hai que poñer en valor o gran traballo que realizades durante todo o ano, eso que é tempo persoal, non? Que invertides pois no beneficio de todos para que toda a xente do barrio pois poida gozar destas festas. Antía, Nicolás, Suso, unhas palabras para animar a toda a xente a que se achegue a partir de mañá. A que hora a partir de mañá? A partir das 10 empezará a verbena. É verdad que... Mañá non, sí. da noite. Claro, das 10 da noite, verbena de noite, mañá non hai sesión vermú e xa o sábado sí. E nada, animamos vos de verdad a que veñades a pasar, bueno, a disfrutar con nós, con París de Noia, co DJ Magán, con todo. Mañán unha verbena impresionante, esperemos encher o campo da festa, ben bo tempo de fin de semana, estamos agradecidísimos con eso. E o sábado realmente pareceme un día moi interesante para vir por Sar, para pasarte, para eso, descubrir todos os entroidos que traemos e que se van a exhibir, e ademais, pois igual, seguir con esa sesión vermú e con esa sesión de verbena, e é un pouquiño pois, para todos os públicos e para que todos poidan vir a disfrutar, digamos. Suso, Nicolás... Nada, a disfrutar e que vengan. A vir con ganas, con sentido, a vir disfrazaos tamén, a ver se non se vos conoce. Bueno, pois graciñas por achegarvos, parabéns polo traballo que realizades ao longo de todo o ano, pois eso, para o beneficio de todos e todas aquí en Santiago de Compostela, en concreto, pois no barrio de Sar. Graciñas. Moitas gracias a vos. A vos.